Imos falar nos próximos minutos da mellor música de rock que nos podemos botar ao oído, porque hai, como sempre, bueno, ás veces non tanto, pero casi sempre hai moi boas perspectivas de concertos en directos na comarca, e aquí, no nome do rock and roll, buscamos cada xoves en Radio Culleredo, pois informarnos deses concertos para non perdernos ningún, con os vos consellos que nos dá e toda a información que nos proporciona o noso experto, Fernando San Pedro. Moi bo día. Pois bo día, pois sí, aquí estamos recién iniciada, onte mércores, pois a miña particular tripleta atacante desta semana, que como decía Alejandro Dumas, que os tres mosqueteros, pero que en realidad eran 4, non? Bueno, pois tamén eu teño unha tripleta atacante de concertos estes días, pero que serán 4 sumando yo do próximo martes. É dicir, que xa empezache esta semana onte mércores xa en marcha. Xa empecé onte. O sea que te deitaches tarde onte, non? Non moito, porque, bueno, xa avanzábamos outro día, CM Walls, and the Backbones, no Mardi Gras, no Mardi Gras entre semana os concertos acaban como moi tarde, ás 11 da noite. Bueno, está ben, para un pureta como a nós, para a xente xa carroza, como dirían os rapaces, pois está un bo horario, non? Sí. Entre estate quieto e ponte ben e firmar uns autógrafos, pois a 12 máis ou menos xa podes estar na casa. Bueno, está ben, si queres, ninguén te obriga. Exacto. Pero bueno, ben. É unha boa maneira de iniciar que a semana conciertil, que o gallá todas foran como esta, pero bueno, non cae esa breva sempre, pero cando cae hai que aproveitala. Seguimos hoxe xa. Bueno, caramba, o sea que xa empezando xa cedo, e hoxe que temos? Pois hoxe vou, espero que moitos máis de vós, tantos que residides pola comarca de Ferrolterra, como, bueno, porque non, os aquí de Coruña, que ao fin e ao cabo, media oriña estamos en Ferrol, pois vamos a visitar a nova entre comillas, Sala Urania, a herdeira, xa falamos alguna vez dela, a herdeira directa da Sala Super 8 e da Run Run anteriormente. Agora, con nova xerencia, fai casi un par de aniños, máis ou menos, pois fixo a denominación de Sala Urania, pois está xa facendo cousas e integrándose no circuito de concertos de sala, e pois programando cousas interesantes moi a menudo, non? Xa falábamos dela tamén a semana pasada, máis con doble concerto, tanto o venres e o sábado, e agora, mañá xoves, hoxe xoves, xa non sei nin en que día vivo, prácticamente. Claro, tanto salir de noite. Claro, non é salir de noite, é que, detesto cada vez que dicen eso, non é salir de noite, é ir a un evento cultural. Bueno, visto como queiras. É asistir a un acto. Se vas ao teatro ou ao cine e sales ás 11 da noite, é salir. De noite, claro. É salir de noite. E logo, non sales a esas horas. Home, si, xa non é de día, o sol xa se puxo, pero... Eu dixen salir de noite, non emitín calquer tipo de xuizo. Bueno, pero, a ver, entenda, non sexamos tan tiquismiquis e ao pé da letra, non. Salir de noite é outra cousa. Salir de baranda, de esmorga. E dormir de pé. Eso, que bonito, Bueno, pois na Sala Urania hoxe sairemos de noite. Non, en cada concerto saímos de noite. Sí, señor. Estamos nas sesións vermú e tal. Bueno, pois na Sala Urania temos unha banda que se fai unha boa camiñata, bueno, en coche, supoño, claro, a pé non veñen, dende Zaragoza, a paisanos de Toque Bumburi, por exemplo, ou de Amaral, para facer catro datas en Galicia, de xoves a domingo, que, pois eu os pillarei hoxe na Sala Urania de Ferrol, que máis preto me queda, non? Pero bueno, xa vos digo tamén que esta xoven banda, porque é xoven, que responde ao nome de White Coven, algo así como aquelarre blanco, non?
que son practicantes de un hard rock psicodélico moi arraigado nos anos 70, pois estarán, veñen onte de León, están hoxe en Ferrol, mañán en Vigo, e o sábado volven, tamén a terras bercianas, pero relativamente cerca de aquí, porque estarán en Ponferrada. O sea, é unha xira berciano-galega. destes rapaces White Coven. Bueno, unha banda prometedora que xa leva dos discos no mercado, e pois a ver que tal se desenvolven sobre as tablas. Polo escoitado nos seus discos, creo que vai estar moi ben. Así que, pois unha recomendación pura e dura de sala pequena, de unha banda que quen sabe si dentro de pouquinho tempo está encabezando os grandes nomes dos festivais. Bueno, pero no Estadio Riazor dependendo da data, No Estadio Riazor creo que non vai poder ser. Bueno, eu son partidario de non utilizar os estadios de fútbol para concertos, pero bueno. Eu sí. De feito, eu daría prioridade ao concerto e ao Deportivo, se ten que xogar ese día, que vaya a xogar a Santiago. Non, eu non, ves? Igual que o Madrid, por exemplo, o Bernabéu, a mí, xa este que está feito para eso, que o construíron, o novo renovaron así, xa con esa intención, pero a mí non me gusta, non me parece o mellor sitio, ves? Sobre todo porque se estropea a herba. En este caso. E o de Riazor non se pode cambiar como de Madrid, que retiran a herba, que é unha cousa de ciencia ficción, parece. Pero é que eso xa se sabía donde fai un ano cando se anunciou o concerto. No, que sí, home, que sí, que aí non entro, non, porque é unha decisión deles, aí non entro. Pero eu si entro, porque me afecta directamente. Por que? Vamos a ver. Pero ti vas a ir igual a ver o último na fila onde o voten, home. Bueno, depende. Por que? Non te gusta no... Sí, xa sei que a ti te gusta ir pretiño da casa e non ter que andar, pero si, ti que vives na comarca, pois tes que ir igual. Home, coller o coche non. Pero xa non é solo por isto. É porque, a ver, si fai un ano que pasa, contabas de que o Deportivo non iba a chegar ni sequera ao postos de promoción, non, porque senón é que non ten lógica. Eso xa empezando por aí. Bueno, ya, hombre. Segundo, agora que se acerca a data, están 25.000 entradas vendidas. Que pasa? Cantas hai vendidas? Son 25.000 entradas vendidas. Sí, moitas, sí. Claro. Entón, claro, que o Depor pode xogar a promoción, pero que gafe. Non me toques o Depor, Que gafe son no Axuntamento. Non confíen en que vai a subir directamente. Non me toques o Depor, O Depor ten... Non estou tocando, todo o contrario. O Depor ten que ter a súa casa para logo cagala e fastidiala no último partido, que onte Antón te casi fastidian, pero bueno. Bueno, Antón te no, estou despistado. O Antón te no, o Luns. Mira onde estou tamén despistado. Sí. Bueno, deixemos Riazor. Eso xa falaremos cando se saiba a nova ubicación. Efectivamente. Xa falaremos do goberno. Eso. Como decían os grandes típicos. Bueno, pues estábamos en Ferrol, na Sala Urania, para ver a White Coven, hoxe xoves, e mañá venres en Vigo. Así que eu creo que paga a pena un paseíño ata ali. E logo, pois, mañá venres é que estamos, polo menos persoalmente, ante un dos concertos que eu espero con máis ganas de expectación, pois, dende fai bastante tempo, No, bastante, non quero decir exactamente canto, porque non o sei, non pensei nelo, pero sí que me fai moita ilusión porque é unha banda de Long Rider, igual que a película de Walter Hill, por Giros de Leyenda. Parece que estos son Riders con Y. Sí, me decís que se escribía diferente, non? Sí, pero bueno, significa lo mismo. O da banda con Y non deixa de ser un estilismo, non? Es como poner ocupa con K, non? Sí, bueno, eu sempre digo que como saber si unha banda, a mí, personalmente, como saber si unha banda non me gusta
ou directamente me parece unha merda, que leve unha K no seu nome. Española, falando de española. Sí, Bueno, oye, é un criterio técnico científico, non? sí, non me equivoco, Non? O sea que é como facelo show, pero que non te equivocas nunca. Efectivamente. Bueno. É olfato nada máis, bueno. Entón, bueno, pues de Lone Riders, D.T., que é unha banda que, bueno, eu comprei o primeiro disco seu, aló polo ano 85, 86, que fai 40 anos xa. Non fai falla que o repitas moito, porque eu no 85 tamén teño lembranzas e me parecen moitos anos xa. Sí. Pois, bueno, The Lone Riders foi un das bandas adalides do que aquí en España un movimento que é curioso, porque se yo dis a un americano non o entenden. Aquí en España certas bandas que renovaron o rock máis tradicional e lle añadiron un punto arte, culto universitario, aquí en España se les chamaba Nuevo Rock Americano, NRA, Nuevo Rock Americano. Pero eso só foi en España. Fai moitos anos, falando cun deles, yo comentei, e non sabían o que era. Igual, pues, aquí en España se englobou, pues, estamos falando, a banda máis coñecida dese movimento é REN, sin duda alguna, a nivel popular, non? Pero os Lone Riders, pues, tamén forman parte desa sea, pues, como de Del Fuegos, que tamén tocaron no Playa Club no ano 91, volverán a estar bueno, se reúnen de vez en cando. O ano pasado viñeran a Barcelona o Festival Blues and Rhythms, agora se volven a reunir para estar na Esquena. Un dos membros, mira, unha curiosidade, un dos membros de Del Fuegos é Warren Zane, que aparte de músico, son dous irmáns, Dan e Warren, que forman a banda, e Warren, aparte de músico, xa digo, é tamén escritor. E, por exemplo, ele escribiu o libro no que se basa, o libro ten o mismo título, no que se basa a película Deliver Me From Nowhere, basada en Bruce Springsteen, a grabación de Nebraska. Sí. Era tamén o biógrafo oficial de Tom Petty. O sea que, bueno, pues Warren Zane, membro de Del Fuegos, non? Unha curiosidade, feito o libro no que de Zane, no que se basa de Deliver Me From Nowhere, o podedes encontrar nas librerías, está traducido ao español, publicouse máis ou menos cando estreou a película, hai uns meses atrás. Ben, pois The Lone Riders eran das bandas punteiras, polo menos por meu gusto, desa cea. O que pasa é que duraron pouco, porque sacaron 3 discos, a finais dos primeiros, que foi no 85, pois xa non chegaron aos anos 90, publicaron 2 discos máis e se separaron. Pero aquí que 30 anos despois Sid Griffin, que é o líder absoluto, e o guitarrista Stephen McCarthy, bueno, xa de vellos limaron as perezas, un deles ademais morreu, e o batería, decidiron pois reunirse. E dende 2018 ata agora levan xa editados outros 3 discos. Caramba, como no seu... unha segunda xuventude, non? Sí, e chegan pois por primeira vez a Galicia, a Sala Capitol de Santiago, que non o había dito, non o dixera, o venres, mañá, a partir das 9 da noite, teloneados por unha banda que fai un estilo de música similar, pero en galego, se chaman Tesouro. Veremos a ver se efectivamente son merecedores dese nome. Non teño o placer de coñecelos, escoitei así algo por encima, pero prefiro chegar virxe ao seu concerto. Sin presuicios, non? Exacto. Non vou viciado. Moitas veces é mellor así, é dicir, como cando vas a ver unha película, é que esta película é mala, é boa, non me digas nada, xa verei. Claro, se sabes quen é o director ou en que se basa, pois isto é o mismo. Entón, pois, aí xa digo que por eso me fai especial ilusión poder ver por fin en directo a The Lone Riders, non?
mañá na Sala Capitol, que espero rexistre unha gran afluencia de público para recibir con todos os honores e todos os fastos a estes pedazos de músicos que bueno, aparte de Steve Griffin, eu a banda entera non a vi nunca, pero si a ele en solitario si o vin. E ademais tiven o placer de entrevistalo, bueno, un gran conversador, un auténtico erudito sobre músicas americanas, non? De feito, el escribiu o líder de estos, Griffin, escribiu libros, ten o que pasa por ser o libro definitivo sobre Graham Parsons, bueno, pois, a ver, todos os ingredientes se aunan todos os astros para que sea unha das grandes noites concertiles, polo menos para servidor e os que sexamos gustosos de este tipo de música, que me consta que é bastante xente, e vai ser un día que recordaremos, espero que para sempre, esta primeira actuación de Lone Riders en Galicia. Bueno, pues nesa segunda mocidade do grupo. Exacto. Pero bueno, xa decía antes que non hai 3 sin 4, non? Pero cantos levamos? Xa me perdín, cantos levamos? Levamos, eu levo 3, un xa foi, hoxe un, mañá outro, pero polo cuarto meu particular, o terceiro que comentamos no programa de hoxe. Ahora sí, ahora me cadran as contas. Vale. Imos ter que esperar hasta o martes. O sábado, domingo e luns, mira, temos aí 3 días para disfrutar do fútbol, do fin de semana. Desde que falaremos aquí... Cala. Estaba eu tranquilo, non me digas nada que me pongo nervioso. Bueno, é un pouco de promo da nosa outra sección que temos na terraza os luns, con Fernando Blanco. Sí, é dicir, a sección na que disfrutamos tanto rajando. Aí comentaremos o que ocurra. Non, fin de semana co balón. Non quero pensalo, vamos falar mellor de música. Bueno, sí que esa non soy fallar. Efectivamente. Bueno, pois o martes, Mardi Gras, esta vez, recibimos de novo a uns vellos coñecidos que ademais veñen de celebración especial porque tamén cumplen 40 anos como banda, 40 anos, a xuventude ao poder, Bueno, falamos de xuventude, que total. White Coven é unha banda nova que imos ver hoxe en Ferrol, é unha banda nova, o sea, estamos conxugando veteranía e xuventude, apostamos polas dúas cousas. Como debe ser, porque senón non hai continuidade, claro. Claro, efectivamente. Así que ninguén nos acuse de que somos uns vellos cascarrabias que só vemos bandas que cumplen 40 anos. No, eso non é verdade, non é certo. Claro que non. Non é certo. Bueno, pois o martes chegan os Hangmen, os ahorcados, xa vellos coñecidos de... Pois, esta pode que sexa a súa quinta vez, creo que pode ser a quinta, sí, que veñen a Coruña. O que é seguro é que a primeira foi no 2004. O sea, ainda non levaban eles 20 anos como banda. Estaba calculando eu, sí, precisamente. 18. Levaban 18 como banda. E mira, pois, o sea, a súa historia pois tamén está un pouquiño ligada a da Coruña. Non tocaron no Playa Club, tocaron no Mardi Gras, xa outras veces, tocaron en Sada, en Gandarío, máis concretamente en La Espina, que foi un dos primeiros concertos post-pandémicos que se fixeron. Naquela había que facelos ao aire libre, e de Hangmen pois foi unha das bandas que puido, xa en 2021, puido cruzar o charco dende Los Ángeles para facer unha gira europea, e bueno, eu recordo que aquel concerto pois fora, en teoría, pois que a xente sentada, coas mascarillas, mantendo a distancia de seguridade, pero xa na segunda canción, o líder, o frontman, o cantante, guitarrista e compositor principal, Brian Small, xa culminou a audiencia a levantarse e a bailar como sempre, non? E a meterse nas rodas esas que falábamos a semana pasada. Aí non se podían facer, non? Bueno, un pouquiño de pouco, cos Hangmen en algunha canción pode haber, pero non máis. Pero en esa non podía haber tampouco moito, coas mascarillas. Aquel día o público respondeu tímidamente ás arengas de Small,
non foi case ata o último tramo do concerto que se veu arriba. Aí sí xa se levantaron a maioría, foron pa diante, empezaron a bailar e a facer uns mini pogos, no? Porque é que tampouco a música de The Handmen, en esencia, son unha banda de punk rock, pero de punk rock americanizado. Me explico, pois como poden ser Social Distortion, con moito máis cerca, quizá, do rock americano que do punk, ¿no? Ainda que teñan elementos de ambos estilos perfectamente fusionados. De Handmen, xa digo, están de 40 aniversario, están a punto de sacar o seu novo disco, xa nos presentarán algunha canción aquí na Coruña, coño. Bueno, pois o martes, a golpe de martes, no Mardi Gras, martes 28, a partir das 9 da noite, pois a nova visita de The Handmen, que, bueno, a venta vai a bon ritmo, así que si queredes asistir, ide collendo o ticket, que non vaya a ser que logo sexa tarde. Sempre ben neste tipo de eventos, lo deixamos para o final, mellor non? Non, é que eu sempre animo a xente a que colle o ticket canto antes. Unha porque, bueno, si todos sabemos que se forman as enormes colas virtuais para os grandes nomes, virtuais ou non virtuais, no quiosco da Plaza de Ourense ou donde sexa, cando veñen os grandes nomes, non, de o Coliseo ou o Porto ou que sexa. Aí non temos problema en perder 3 horas da nosa vida para conseguir un ticket para o evento de moda, digámoslo así, non? Pero logo para ir a unha sala o deixamos para o último día. E a veces, co conseguinte sufrimento por parte de banda e promotores por saber si haberá xente ou si se cumplirán as mínimas expectativas de audiencia para que o concerto saia... Para que non perdan cartos, a fin de contas. Claro, falando en plata. Nin banda, nin sala, nin promotores. Entón, claro, hai veces que chega o día do concerto e te estás mordendo as uñas por todo o mundo, porque non, todos os implicados, porque non sabes si canta xente vai vir. A veces te leva sorpresas agradables e outras, pois, desagradables, evidentemente. Ninguén ten a fórmula exacta. Si alguén a tivera, pois, todos seríamos ricos. Sí, claro, evidentemente. Pero bueno, pois esta é a tripleta ou cuatripleta atacante de esta semana, xa contando, eu estou contando de onte, pois xa estou metido, xa estou co chip, non? Sí, xa te noto, xa. E aparte xa nos arengaras para ir tamén a semana pasada. Claro, a ver, non sei se alguén máis se vai facer este mini tour como vou facer eu, pero bueno, oye, si alguén se anima, hasta lle invito un chupito. Fíxense vostedes que o noso Fernando San Pedro é un alto, forte, xa van a identificalo perfectamente vostedes, é o que está apoiado nunha esquina detrás que non se lle ve e non está bailando, está quieto. Efectivamente. É o que non vota. Prefiro ver coa tranquilidade da... non? Atrás non, estou cerca do escenario, pero estou escorado. Escorado e tranquilo, sin votar. Pero é fácil atoparme. Vale. O máis guapo do local. Tamén, non quería decir para que non te viñeras arriba, pero bueno. A ver se despois non te atopan, Ai. O máis guapo entre os calvos. Bueno, tampouco demos tantas señas, home, que busquen un pouco, digo. Fernando, pois moi boas recomendacións. Como pechamos o programa, porque haberá o mellor que adicarlle a un destes grupos a nosa canción da semana, non? Home, pois está claro, non? A decisión sentindo e respetando a todos eles, pero de Lone Riders, aquí, xa decía antes, que son os que, bueno, un deses concertos especiais, non? Que sei que vou engardar dentro de min para sempre. Pois mira, nada mellor que despedirnos hoxe xa decía antes que comprei o primeiro disco fai 40 anos, e aquel primeiro disco se abría cunha cancionaza chamada
Looking for Louis and Clark, a postre, pois foi un dos seus maiores éxitos, non? Mira, bueno, pois a modo de curiosidade, os Louis and Clark do título, igual vos preguntades, bueno, pero quen son esos señores? Bueno, pois eses señores foron os membros, os líderes da primeira expedición levada a cabo por estadounidenses que cruzaron o oeste, do que se coñecemos como Estados Unidos, cruzaron de costa a costa, pero estamos falando de fai séculos, de comenzos do século XIX, non? Antes da conquista do propio oeste estadounidense. Sí, efectivamente. E foron eso, digamos que os primeiros aventureiros que se lanzaron a ver ata onde chegaba o territorio ese da descoñecida América. Entonces, ese Estados Unidos non existía como tal, non? Así que, pois bueno, pois eses son buscando a Lewis e Clark, é o título, ainda que non fale exactamente dele a canción, pero fai un símil con estes dous aventureiros. Xa digo, foi a carta de presentación e a postre un dos maiores éxitos de The Lone Riders, que soa así de ben, tal como vamos a escoitar agora para despedirnos. Pois moi boa despedida. Fernando, falamos da semana que ven tamén. Grazas. Unha aperta. Boa fin de...